Queremos unha Galiza xusta, que protexa e se preocupe de que no precisa. Que pense en ti. Cunha sanidade pública forte e de calidade. Na que a vivenda non sexa un artículo de luxo, senón un dereito. Na que a vellez sexa unha etapa digna de vivir, non un negocio. A vida son valores, pero non dos que se compran e venden no mercado. Unha Galiza contigo no centro, que coide da vida da xente, que coide de ti. Queremos a mellor Galiza, a Galiza que ven. E agora, Ana Pontón, presidenta, Bloque Nacionalista Galego.